Grazas a vos. A cuestión é estar o quentiño para que non nos dé a preguiza, porque fixádevos, incluso co frío, hai a quen lle dá a vagancia por ducharse, nin que se lle fora a conxelar o cu, Rocío. Pois, ao mellor sí que se conxela, xa te digo eu, porque mira ti, espirse para meterse na ducha non presta, pero menos presta sair mollado e coller esa toalla e poñerte a secar rapidamente. Entonces, ao mellor nos facemos a pregunta se podemos botar algún día sen ducharnos ou non. Isto soa Soame raro, soame raro. Pero dende logo a resposta non a temos nós, Tena. O noso doutor de cabeceira, doutor Viso, benvido un día máis. Moi boa tarde. Bueno, hai xente que é todo o contrario, que se ducha todos os días. E non todos os días, senón a todas horas. Non me digas. Claro, a ver, empecemos polo principio, porque hai que ducharse todos os días, doutor, ou non é necesario? Isto vai traer polémica, A ver que nos conta. Aquí non é o que diga o doutor, aquí é o que di a ciencia. Ai, perfecto. Vale. Un estudio de 2021, Universidade de Harvard, que fixeron un estudo de moita xente, e eles din que ducharse todos os días é un tema cultural e que vai en contra da saúde, sobre todo da saúde da pel, porque se nos duchamos todos os días aumentamos a sequedade da pel, irrítase máis. A pel produce como un sebo, como unha grasa que a protexe, e incluso na pel tamén temos unha flora de bacterias que tamén protexe a pel. Ese lavado todos os días elimina esa grasa, fíxate, cada lavado baixa un 25% de hidratación da pel, cada lavado, cada ducha. E tamén se eliminan esas bacterias. Por tanto, non todos os días. Por iso teño a pel tan seca, eu duchome todos os días. É que dirá o Harvard, pero bueno, eu aí igual non son tan entendida. Entonces, Viso, canto temos que ducharnos a semana? Se non podemos ou non deberíamos facelo todos os días, do que, bueno, discrepo un pouco, pero entón, canto é o recomendable? Pois din que entre 4 e 5 duchas a semana. 4 ou 5 duchas, non 4 ou 5 días, é dicir, non vale repetir. Ui, Un mesmo día, ainda que sues moitísimo, non pode repetir. Repito, di a ciencia, que logo vanme poñer... É así certo. A ver, logo vai depender do tipo de pel. Por exemplo, aquelas peles máis secas, decíamos que ese lavado continuo ainda seca máis a pel, pois teñen que ter menos lavados. A xente maior, que tamén ten a pel máis seca, pois máis cuidado de non se lavar tanto. Logo, evidentemente, se estamos nun clima moi húmedo, ou facemos moito exercicio, ou... A ver, se un é presentadora do Hora Galega, tamén a pel non se lle mancha moito. Por tanto... Ai, que non. Claro, depende da menda... Non sabes o que sudamos neste... Bueno, si o sabes o que sudamos neste... Ten unha capa de maquillaxe. Pero bueno, deixámoslo aí, 4 ou 5 duchas a semana. Ai, meu Deus, 4 ou 5 duchas. Eu non podo sair da casa sen ducharme, doutor, por moito que diga a ciencia. É que somos moi limpiñas, en exceso. Vaime mal. Estadesme preguntando o que di a ciencia, non o que opino eu, o que fago eu. Non, escudámoste, Viso, na ciencia, nós damos a nosa opinión tamén, porque dende logo apareceme abraiante. Entón, os días que toque ducharse, os que sexan, como o facemos? Con auga quente ou con auga fría? Que sería o mellor? Pois, nin unha cousa nin outra, morna. Se a auga está moi quente, elimina esa grasa da pel. E se a auga está moi fría, o que fai é pechar os poros, e, por tanto, eses poros acumulan trapallada e pode, pois, que a limpeza non sea boa e incluso que teñamos un acné. Logo a xente di, vale, pero tibia hai xente que quere tibia, pero que logo mira si non é tan tibia, que é máis quente, e outros ao final. Bueno, depende. Por exemplo, se queres pola mañá, debería estar agua máis fresca. Por qué? Porque a agua máis fresca o que fai é darnos máis enerxía, aumenta o estado de ánimo, mellora a circulación e incluso estimula o sistema inmune. E en cambio, pola noite que te queres relaxar, a auga, que ese morno que tira un pouco quentiño, o que fai é que liberemos máis endorfinas, que son as hormonas que nos relaxan, e, por tanto, eso nos induce máis o sono e nos relaxa os músculos. Dio a ciencia... Eu como me bote unha ducha de auga fría pola mañá, tedesme que facer o funeral, xa me lo digo. Non lle fai falta café nin nada. No, pero ese tibio que tire hacia fresco ou que tire hacia quente, porque logo hai xente que... Ese tibio, morniño. Claro, falamos deses 4 ou 5 días, millor morniña auga, pero canto ten que durar a ducha? Eu son das que me poño a las 5, 10... Bueno, se teño que levar o pelo xa estou 15 minutos, pero canto debemos? Así logo ven o recibo. Claro, bueno, ese é outro conto que xa contaremos. Pois non máis de 5 minutos. Non máis de 5? Non máis de 5 minutos. Hai que apurarme. É suficiente. E unha cousa, todas as duchas, aquí ven outra polémica, todas as duchas non teñen que ser con xabón. Anda, non? No, porque, repito, a presentadora do Hora Galega, os brazos realmente non nos manchas moito.
e a espalda tampouco. Entón, aí, ao mellor, algunhas das duchas incluso pode ser só con agua. Eso sí, xabón nesas partes máis preocupantes, axilas, ingles, mans, pés, aí sí. Pero no resto tampouco faría falta xabón. Eu hoxe non estou na viña de acordo co que... E logo unha cousa. Que di Harvard. E logo unha cousa, cando nos sequemos, cas toallas non hai que rascar. A toalla simplemente vai facendo toques suaves, ir secando, pero non rascar ca toalla, porque senón tamén eliminamos esa capa que nos protege. Podemos irritar a pel, se rascamos. Irritar, secala máis... O sea que, bueno, pues eso, simplemente tocando ca toalla. Ai, eu fajo todo mal, eu fajo todo mal. Eu canto a toalla máis áspera este, máis así forte, máis seca, porque senón parece que non me seca. Bueno, non sei, dende logo, doutor, fago absolutamente todo mal, polo que estou comprobando. Eu non sei como facedes vos nas vosas casas, se vos duchades todos os días, se facedes unha ou dúas veces a semana, só cando vos considerades que é necesario ou non. Fomos aí a Vila García a preguntarvos, agora falaremos das toallas, dos desodorantes e de todo iso, pero antes queremos saber o que facedes vos e hoxe sacamos vos as vergoñas. Como levamos a higiene diaria? Vostede duchase todos os días? No, todos os días no, que no. Yo 3 ou sí, ou máis no. Cando traballaba diaria, cando ahora que non traballo, ducha cada 2. Todos os días. Ah? Home, por Dios. Pero que decir, porque o alerón xa tal ou por un costume? Xa por costume, hai que, home, porque sí. Estou feo aquí, que o alerón non... Pues que no, home, no. A mí nunca. nunca. Que vas moi tapada, No, pero si queres destápame, Sí, miras, destapa. Miras. Empeza Mira, a salir de aquí agora. Hasta Moncho vai marchando. Hasta te sacudo así, porque... No, aquí no, aquí. A máis cheira, ole, Home, claro. No inverno non me ducho diariamente. Un día sí, un día non, pero lávome todas as partes principales do corpo. Cita partes O principales. corpo da arriba e o corpo da baixo. Porque eu estou composto de 2 cuerpos. Nos veráns eses 2 corpos ven sendo un solo, ¿no? Sí, xuntos. Pero aviso ya antes de ir a ducharme. Corpo, aviso usted de que me vou a duchar. Entonces, eles están de acuerdo, póñense de acuerdo de que van ducharse un con outro, xuntos. Alarma, alarma, alarma. Alarma. E a higiene, por exemplo, da roupa de cama? Cada 2 días, cada 3, semanalmente? Semanalmente, 6 días, 7 días. Cada 2 semanas. Por ahí. Sí, por ahí, más o menos. Semana, 2 semanas. Depende de lo que haya sudado y demás. Ducharse en exceso, oiches alguna vez que pode ser mal? No, bueno, e a quen lle fai daño, Seica. Que pasa un pañito húmedo porque... Ou fan a ducha checa, como... Tamén. Mira, nós vimos aquí con a morea de produtos, pois vimos con Shell. A ti cual é o teu favorito? Necesitas ducharte con algo específico? No, yo más bien con guante de clean. Yo con jabón. No, sí, espero que sí. Lagarto. Eu camán. Todo man. E así lava o corpo malas más. Eu non. Eu son de a esponjiña de... Como desa que ten como unha tela. Como unha tela, pero sí. É esa co manco. Adiante atrás, adiante. E dá e atrás. E despois así. E despois así. Plas. Agua, volvo ao taxón, agua, e salgo dali porque non vai ser cafoje. Porque... Non vai ser cafoje. Y después de la ducha, una cremita del cuerpo y ya está. Divina de la muerte. Para estar todo el día... En forma. Como me gustou ese home, como bailaba a hora de dicir como se duchaba, Hai que ser limpiños, pero vese que igual nos pasamos. Pero hai algo que tamén me preocupa diso. O tema das toallas. Porque claro, ducharnos 4 ou 5 veces a semana, según di Harvard, pero que di Harvard sobre as toallas ou a ciencia? Tamén ou como eu conto? Que di Arizona. Ala, ora é Arizona. Universidade de Arizona. Estudaron as toallas de varias poblacións e atoparon que o 89% das toallas tiñan bichos. Bichos? Bacterias, fungos, tiñan unha bacteria, por exemplo, Escherichia coli, que produce as infeccións de ouriños, que produce as diarreas, pero atoparon tamén sarna. Tiña impétigo, por estafilococo, molusco contagioso, bueno, distintos xermes que estaban nas toallas. Por tanto, as toallas non as hai que lavar só porque cheiren mal, que tamén, pero tamén polo que collen. E entón, que di a ciencia? Pois que aquelas toallas que son po corpo hai que lavalas cada 3-4 usos. Aquelas toallas que son para as mans, día sí e día non. Bueno, se as mans están moi sucias todos os días. E aquelas toallas que son para a cara,
e sobre todo a xente que teña problemas cutáneos, como pode ser acné ou patoloxías dese tipo, lavalas todos os días. Como te quedou? Eu, a mí, o corpo quedoume así un pouco raro, porque isto da sarna nunha toalla, como queres que me quede Pois iso? eso atoparon aí. Pois ben non. Así que creo que argumentos para convencer. Todos. No, dende logo, eu nas toallas non teño problema, que as lavo cada uso, cada uso lavo as toallas, unha sarna por toalla non a vou coller, igual collo por outra cosa, pero por toalla non lavada non a collo. Temos aquí unha crema hidratante, viso que víamos tamén aí unha veciña que dicía, eu saio da ducha, sécome unha crema hidratante no corpo, é perfecta para o día. Claro, dicíamos antes que en cada lavado baixaba un 25% de hidratación. Logo, evidentemente, o corpo, pasadas esas horas, produce outra vez esa grasa que hidrata. Pero se nós o axudamos botando algunha crema hidratante, incluso que teña un porcentaxe de grasa, melloramos esa hidratación e esa recuperación desa grasa que xa produce a pele. Entón, é unha boa idea. Bueno, pois crema hidratante, sí. Eso facémolo ben. O que si é, coidado cos desodorantes e antitranspirantes. Porque hai diferencia entre un Hai e outro. diferencia. E hai diferencia non só na acción, sino cando hai que botalos. Un desodorante... Cando hai que botalos? Pola mañá, Pola despois de noite. ducharte. Pola noite? Claro, os antitranspirantes pola noite. Por que? Porque as axilas, que non entendo se bota, teñen que estar secas. Ti pola mañá, antes que empezas a túa actividade, vas suar. E os antitranspirantes o que van facendo, cando ti os aplicas, co paso dos minutos e a primeira hora, van formando como os tapóns de xel. Eses tapóns o que fai é taponar as glándulas sudoríparas para que non boten suor. E entón, eliminar esa sudoración. Se ti pola mañá empezas a facer a túa actividade, esa axila empeza a suar, entón non deixas que se forme ese tapón e non funciona, ou funciona moito menos. É un estudo que di que se botamos pola mañá ten unha eficacia dun 56%, se botamos pola noite un 75%. Eso nos antitranspirantes, un desodorante da igual, porque eso simplemente funciona como un perfume. E entón ti aí sí que aplicas simplemente para modificar ese olor, pero bueno, porque teñen alcohol, vais a carga bacteriana e por tanto mellora o olor. Pero antitranspirantes pola noite, despois da ducha, e a axila ben sequiña. Claro, doutor, pero entón, se eu despois pola mañá me ducho, o efecto do antitranspirante iráse, digo eu. Algo queda, porque xa se formou, evidentemente ti podes volver a botalo. A eficacia dese que botes novamente non vai ser a mesma, pero algo vai axudar. Pero xa tes o do día anterior. Home, se estás frotando aí a axila vai ir todo, claro. Frotando cunha esponxa como esta, doutor, porque eu non sei se isto será moi bo tamén. Claro, o mellor é non utilizar esponxas. Se utilizamos esponxas, esa que ti tes vegetal, pero nada de esponxas destas de plástico, que son ao final plásticos, que se dicimos que as toallas, simplemente tocar, canto máis a esponxa, nada de rascar, non é necesario. Simplemente ca auga, ca man, que é lisa, é suficiente. E tamén podemos utilizar esfoliantes, pero tampouco esfoliar a pel todos os días, senón acabamos con ela. Con unha vez a semana é suficiente. Podemos utilizar esfoliantes sintéticos ou simplemente como temos aquí, sal con aceite, un azúcar con aceite, como é, café molido con aceite, e iso simplemente botámolo, e iso sempre hai que botalo de forma circular, para non irritar a pel. Vale, esparcindo de forma circular, todos os días mellor pola noite. Estás te rindo, pero falo tuya. Pasa ben. Nunca botalo nas feridas e se nos poñemos ao sol, evitalo nas primeiras horas porque a pel se vai irritar máis. Pero podemos utilizalos, pero eso, unha vez por semana. Río me viso porque aprendemos moito contigo, pero a veces deixanos ca boca aberta, porque hoxe co tema das duchas, moitísimas grazas por estar hoxe con nós, porque sempre aprendemos moito contigo, tamén aprendemos que nos duchamos demais, Rocío, sin contar, Somos demasiado limpas, a verdade que sí. Doutor Viso, graciñas un día máis, esperamos a